Soa o renser electrónico e a porta ábrese. A sala é como un comedor de colexio, con moitas mesas, con moitas cadeiras, pero non hai comida. Non hai alumnos. Está a baleira. Sou unha muller co rostro serio. Unha muller seria a que non coñezo. Miro o garda e dime que sente fronte a ela, fronte a descoñecida. Quero dicirlle que é un erro, que eu non a coñezo, que quero volver. É un erro. Eu non debería estar aquí. Pero ele insiste e eu sento fronte descoñecida. Silencio. A descoñecida non di nada. Mais silencio. Penso en saludala, en decirlle hola, pero xa pasou o tempo para iso. Así que non digo nada. Eso espero. Espero que a muller diga que non é a min a quen me quere visitar. Espero que o garda diga que non é a min a quen me veu visitar. Pero ninguén di nada. Só silencio. Ao principio, dame a risa daquel malentendido. Despois, aquel silencio incómodame. Pésame. Angústiame. Dame medo. A descoñecida mírame fixamente. Mírame como se intentara recoñecerme. Mírame como se intentara non esquecerme. Mírame como se fora imposible non recordarme. Noto como no silencio a miña respiración faise máis presente. A miña gorsa seca e as mans súan. Os sinais dun animal a piques de fuxir. Pero non fuxo. Non podo. Non porque aquela sala que ten aspecto de comedor este pechada, nin porque o garda flaquee na única porta. Non, non é por iso. É porque descubro que non existe lugar do mundo no que me poda ocultar daquela mirada. Entón, o pánico a verdade desbórdame e comezo a chorar. Ante o meu asomo, a descoñecida tamén chora. Ambos choramos igual que se chorásemos polo mesmo motivo. Ata que uns minutos despois, a descoñecida consegue falar e pregúntame: ¿Pero por qué?